Eu chamo-me José Agustín Pérez Pernas, sou un armador dunha embarcación e que fomos ao mar de 14 metros e mas son o patrón maior da cofradía de Cedeira. O clima de Galicia cada vez eu creo que é moito mellor. Eu acórdome pois, con 20 anos ou 22, hai 20 anos que eu teño 42 anos e temos un barco de 18 metros que andábamos e temos botado un mes amarrados. Hoxe non pasa. Non hai os temporales tan fortes que viñan antes. Eu creo que está cambiando moitísimo o tempo. Pa millor, pero o problema é que se ven a millor, ao millor tamén o mar móvese menos e entonces temos menos peixe. Está indo moito a menos, non sabemos o porqué. Supoño que será que se canta a auga ou algo pasa, pero algo raro está pasando. Sí, nosotros o que máis notamos é que aparecen peixes tropicales por aquí, están aparecendo moitos peixes ballesta, peixes luna, os eran os peixes estes, os peixes ballesta apareceron de 8 ou 10 anos para aquí, antes nunca se vían eses peixes. Están aparecendo unhos peixes que non son de aquí, que nunca se pescaban, podíase coller un de casualidade, pero ahora sí se están collendo bastantes. Unha que nos rompen as redes e non é peixe comercial, e outra que temos medo que desplacen aos peixes que nosotros temos como interés comercial que os desplacen de aquí. Porque, por exemplo, os peixes luna están nos cabezos, onde pescamos o San Martín ou o Badexo, e o problema é que vayan desplazar os peixes que temos nosotros autóctonos. Nosotros queremos que aumenten as tallas dos peixes para que deixen, para que polo menos poidan, no caso da merluza, as demás están bastante ben, para que polo menos desoben unha vez na vida. A merluza, que Cedeira é un dos puertos máis importantes de merluza do Cantábrico Noroeste, ou que máis barcos ten de pesca de merluza, e a talla está en 27 centímetros. Nosotros queremos que non aumenten a 41, porque os biólogos din que con 41 centímetros polo menos deulle unha vez na vida tempo de sobar. Entón, se matamos a madre con 41 centímetros, desobou. Entón, quedan fillos dela. La matamos con 27, non quedan fillos. Estamos matando a madre e despois non hai fillos. Entón, polo menos, que paira unha vez na vida. E despois podemos la pescar. Pero se non, e matamos a madre antes de que poida parir, as merluzas acabanse que non hai fillos. En cambio, de outra forma, si vai a haber fillos para seguir pescando. Pero eu creo que a maioría da xente sabe o que é o cambio climático, pero eu creo que hai que intentar entre todos tan siquiera deixar a terra ou o mar, nosotros decímolo para o mar, tan siquiera os mesmos peixes que nosos pais nos deixaron a nós. Unha persona lávalle 2 anos a aprender a falar e os 70 que lle quedan de vida non dá aprendido a escoitar. Deberíamos aprender a escoitar como nós estamos escoitando neste caso aos biólogos e intentando facer iso, eu creo que os políticos tamén debían de escoitalo un pouquiño.